Beh, è muy difícil montarlo otra vez con la cuestión de que sea un nuevo proceso participativo. Señor Consellera, non lo digo yo, ahora ya lo di a la Comisión Europea, que no se le mandó la información para asegurar que hubo un proceso participativo. Pero que no lo digo yo, digo el sector forestal, que mandó una carta de queixa. Dino a tres organizaciones agrarias que dijeron que no hay, y que na xuntanza na que veo a representante da Comisión Europea en Rivadumia ou Rivadulla, non sei onde foi, en xullo non escoitou máis que queixas porque non houve un proceso participativo. É que un proceso participativo non son dúas xuntanzas e a última para decir que teñen unha semana para presentar a delegación e que como dixeron que non teñan tempo de presentarlas se lle diron 5 días máis, que foi así, señora conselleira. É que isto é como o chiste aquel da autoestrada, cando un conductor se mete en dirección contraria e escoita pola radio. Hai un conductor tolo que está conducindo en dirección contraria e di el, un non, todos. Pois isto tamén, é que é a única vostede que asegura que houve un proceso participativo. Nin o sector forestal, nin as organizacións agrarias, nin a Unión Europea, a ver que les contesta. Eu estou ardo en desexos de ver se a Comisión Europea acepta dúas xuntanzas como proceso participativo, pulpo como animal de compañía. Xa te digo, mai, non se fixo o proceso participativo, señora consellera? Por que non se fixo? Por que non se fixo o proceso participativo? Non é xuntar a unhas persoas un día e dices, a ver, que hai? No, o proceso participativo é un proceso previo de información, contacto, xuntanzas, é un traballo serio e riguroso, que non se fixo. Este, a contestación da Unión Europea, señora consellera, é un varapau tremendo, incluso a profesionalidade que a que se fixo o programa. Creo que é o segundo PDR que máis observacións obtivo da Unión Europea. Non se tratou con seriedade, non hai información veraz siquiera, señor consellero. Non hai, dio o documento. Fala vostede de que aumentou a aportación do FEADER. Sí, pero por que non ven aquí e di que baixou 300 millóns de euros a aportación que vai facer o Estado e que todo en global perdemos fondos? Por que non é así? Non é así, señora consellera, claro que sí. O Goberno do Estado, do Partido Popular, vai dar 300 millóns de euros menos, vamos ter menos fondos. En IMAX de Masindi, a súa aposta é a amortización de 130 prazas da Consellería de Medio Rural, moitas delas de oficinas agrarias comarcais. Esa é a súa aposta polo sistema público de asesoramento e investigación. 130 prazas amortizadas. Non xa sabía, non xa vimos repetindo, xa moi pesado. Xa sabemos que cando alguén se xubila nunha oficina agraria, non a sustitúe. Ese é o sistema de ir esgotando ese sistema. Pero que tamén yo din, e din, mira, vostedes presentan un sistema de asesoramento baseado só en informar dos requisitos legais, pero de innovación, nada. Vostedes de energías renovables e de eficiencia energética, nada. Vostedes de considerar a agricultura ecológica como oportunidade, nada. E que son 414 observacións que unha enmenda a totalidade da súa política. Tampouco me dixo vostede por que analizando os datos que hai no rural galego, vostede opta por unha continuidade crítica. Tampouco me dixo vostede como é posible que nin aspire a repoñer a poboación agraria deste país. O objetivo que vostedes poñen un 2,5% de incorporación, cando se sabe que máis do 40% vai a xubilarse neste período. Por que? Vostedes xa renuncian a iso. Señora conselleira, vostede fixo un trámite burocrático e o que nos propoñemos